Hoxe estamos no Concello de Pereira de Aguiar, onde os socialistas vamos a presentar unha moción que levaremos ao vindeiro pleno da Diputación, na que pedimos a aprobación do Plan Estratégico de Servicios Sociais de Galicia, a elaboración dun plan provincial e o reforzo do financiamento do SAF en Ourense. O Servicio de Axuda no Fogar constituye un pilar fundamental no sistema de atención á dependencia en Galicia e, sobre todo, en Ourense. Nos últimos anos, este servicio transformouse nunha carga económica insostible para os municipios galegos, especialmente para os máis pequenos, que son a maioría da nosa provincia. Fronte a desidia e deixadez do Goberno galego do Partido Popular, os concellos están asumindo costes que non lhe corresponden, cargas económicas impropias que afogan os concellos para prestar un servicio nunha das provincias máis envejecidas do Estado. Fronte á inacción da Xunta, outras diputacións provinciales están asumindo un rol activo na planificación dos servicios sociais comunitarios, completando as competencias autonómicas. Consideramos que é imprescindible que a Diputación de Ourense asuma un papel máis activo e ambicioso na planificación e financiamento dos servicios sociais. Creemos que as boas prácticas de outros entes provinciais no SAF poden servir tamén para a nosa provincia e rematar deste xeito unha carga cada vez máis insoportable en términos económicos para os concellos da provincia de Ourense. Por todos estes motivos, o Grupo Provincial Socialista presenta esta moción para o seu debate no Pleno da Diputación e agarda contar co respaldo do resto dos grupos. O servicio de axuda no fogar é esencial e os nosos maiores merecen un servicio digno e de calidade.